Pero como vos dicía antes, en Bergantiños, Costa da Morte, ben puidemos botar os 10 ou os 20 anos de traballos sin ter que marchar dali. A riqueza era extraordinaria a todos os efectos, non? É dicir, cualitativamente, cuantitativamente, o número de informantes era maravilloso, bailaban, tocaban a pandeireta moi ben, cantaban moi ben, tiñan moitas cancións relacionadas cos ciclos do ano, xa foran os Reis, os Nadales, etcétera, etcétera. Bueno, fomos, como digo, cada vez viaxando un poquiño máis lonxe para ir saciando de alguma maneira a nosa curiosidade. Sentíamonos un pouco raros, no sentido de que na casa non comprendían, nas nosas casas non comprendían moi ben o que facíamos, é dicir, non é que non comprenderan, pero... E fixemos esas dúas gravacións. Vamos a ver un primeiro, podes poñer ese que pon varios añores, sí, por poñer unha xa, directamente. Igual coñecedes alguén. Vale. Ten carácter a señora. Ten, ten. Vale. En verso maravillosa daquel acontecemento. E nós fixéramos esa versión, que por certo teño que recordar, porque alguén me dixo, teño unha grabación daquel, acórdome da música, era El panameño Casón ha tenido mala suerte, ha venido a naufragar a la costa de la muerte, e despois empezaban toda a historia, non? Bueno, dous apuntes pequeniños do vídeo. Esa primeira señora que apareceu tocando, a máis maior, vichedes que tocaba co puño. E facía alguna maneira de tocar así moi propia. A outra, man aberta. Xa son dúas xeracións diferentes. Moitas das mulleres coas que falamos e as que entrevistamos, moitas nos dicían que as súas mamás que non sabían tocar coa man aberta, que tocaban co puño, nada máis. Así que ves aí dúas xeracións, claramente, as máis maiores tocaban co puño pechado, e as outras coa man aberta. Pon a outra que pon Añobres, era... Xa puxeches, verdad? Ou non? Pon Xota Añobres, esa misma. Sí, é a primeira, vale. E agora vamos a ver... Ah, si queredes ver bailar un poquiño a Alejandro, creo que era. Era Alejandro, non? E facía uns puntos de muiñeira, era espectacular como bailaba este home, en serio. Era unha cosa. Entendo que Carantoña é Vimianzo. E é moi pertiño do Concello de Muxía, xeográficamente, sí, non? Sí. Moi cerca, non? Vale. E agora pon Viseu. Mirade, a sensación que tiven. Bueno, a ver, espera un segundo. Había moito tempo que non vía este vídeo, non? E cando vin, a sensación que tiven, a sensación de que estaba vendo unha película, un filme antigo, tal cual, eh? Porque hai algunhas imáxenes que tamén son moi reveladoras de... Por eso vos dicía que todo o que fixemos excedía, de algunha maneira, o estritamente musical. Por exemplo, no propio atuendo. Vades a ver a un home que baila moi elegante, con un traxe así, con un tal, leva unhas castañolas na man, e despois tamén me chamou moito a atención o xeito de levar o pano na cabeza que levan as mulleres, agora o vodes a ver. Dalle aí a Viseu. Esos momentos primeiros, esos momentos que acabades de ver. Para un segundinho. Cando nós facíamos as convocatorias, vos imaxinádevos, os sitios nos que facíamos as grabacións era calquera lugar. Valía un rubeiro da aldea ou o teleclub, en este caso creo que era unha escola que debía haber alí, non sei se hai alguén de por alí. Hai unha escola alí, unha unitaria, que supoño que agora non funciona, que no seu tempo sería a escoliña do lugar, non? E Bueno, como podedes ver aí, o vídeo dura bastante, un pouco confuso. Creo que hai outro corte no que está bailando, eh? A ver, no, sal outra vez. Ten que haber outro vídeo. Muiñeira Xota, sí. E vedes bailar un pouco ese home así, tan elegante, con unhas castañolas na man. Púxose guapísimo para ese. As grabacións interrumpíronse fundamentalmente cando eu entrei nunha banda de folk que se chamaba Berrogueto, que xa non existe. Unha banda que foi, bueno, hasta certo punto recoñecida e que tivo un prestixio importante no país. E cando entrei en aquela banda empezamos a viaxar. Eu fixen a miña presentación, o meu debut na Coruña, no Teatro Rosalía de Castro, e o día seguinte recordo que viaxamos a México. Tivemos aló tres concertos. E unha das cousas máis bonitas que recordo é estar na boca do escenario en Guadalajara, nun teatro precioso chamado Teatro Degollado, e cantar coa miña gorxa emprestada por toda esa xente. E tamén ter o pulmón e a enerxía e o ánimo de cantar porque detrás ou como sustento tiña esa catedral, sabedes? Para min eso sempre foi moi importante. Entón, non me importa onde vaia, dáme igual, vou con unha forza que me regalou toda esa xente que me fai vencer moitas veces tamén, bueno, pois certas vertixes, non, que os artistas e os músicos profesionales tivemos en algún momento. E sempre me sentí moi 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 en consonancia e moi acompañado por esa forza, non? E nada máis. Non sei se tedes algunha curiosidade, que en realidade me gustaría que me interpelarades ou que me fixerades algunha pregunta ou algunha curiosidade que eu poda satisfacer, se é que a tedes. Sí, chega, ben. Bueno, preséntate. Bueno, hola a todos, moitas gracias por vir, antes de nada. Gracias a ti, Xavier, por todo o papel que desenvolvestes hoxe, que a verdade é que estamos moi sorprendidos. Tamén moitísimas gracias ao Concello de Muxía, en especial á Consellería de Cultura, a Sandra, e sobre todo a Miriam Carril, que está aquí un pouquiño atrás, pero que foi a persona que se dedicou sobre todo de organizar esto, de chamarnos a nós, de falar, de organizar o acto. E un aplauso para ela, por favor, porque merece. Bueno, despois desto, nada, vámonos presentar. Eu penso que a nós, máis ou menos, conocedesnos a nivel general, eu creo que aquí caras conocidas somos todos, pero por si acaso, pois, un saludo para Abel, que está aquí con nós, Xiana, e eu son Laura. Dito esto, vamos empezar a facerche aquí unha ronda de preguntas. En primeiro lugar, Xavier abriu ahora unha quenda de preguntas para que vos puderades facer cuestións despois. Nós imos volver a abrila outra vez, vale? Por si ahora cando salgan algunhas preguntas que nos fagamos, vos surge aquí algunha inspiración e decides, ai, pois isto quero preguntarlo porque... Entonces, que eso, que non cunda el pánico, que hai tempo. Nada, primeira pregunta. Actualmente estáse desenvolvendo como un fenómeno que está mesturando un pouco os rasgos da música tradicional con rasgos de música, non sei se chamala máis moderna, pero si mellor rasgos de outros territorios. Entonces, a primeira pregunta que nós temos é si ti consideras que porque se estea fusionando eso, a música tradicional deixa de ter valor como tradicional, ou se no momento no que estes rasgos ou esta fusión empecen como a ter un papel menos visible dentro da industria musical, se ti consideras que a música tradicional tamén pode caer con eles ou non. Que se pode caer. Claro, caer no sentido de No. no momento no que estes ritmos empecen a, ao mellor, desvincularse un poquiño máis, como unha especie de moda pasaxeira. Si a música tradicional tamén podería ter unha desvinculación un pouco máis. Cal era o teu nome? Laura. Laura. Bueno, primeiro estou maravillado polo sotaque o galego endémico de Laura, absolutamente entregado e enamorado desa maneira de falar tan maravillosa. E o digo de corazón, porque unha das cousas que nos permitiu esta cosa de andar polas aldeas foi descubrir que somos un país que contén moitos países, moitos folclores diferentes. E coa fala tamén descubrimos iso. Así que conserva. A pregunta que me fas, a resposta é: o proceso é natural, absolutamente natural. É dicir, a música tradicional é un elemento vivo. Cando nós empezamos a ir a facer os traballos de campo, as grabacións, pensábamos que a música galega e que o baile viña nun códice escrito ou nunhas pedras filosofales, que era aquelo que había que bailar aquelo, tocar aquelo e xa está. E cando empezamos a ir ás aldeas empezamos a ver a xente maior tocando, bailando, etcétera, nos démonos conta de que era unha materia viva, non? Que iba mudando. Aquela señora tocaba co puño, a filla xa tocaba coa man aberta, etcétera, etcétera. Entón, ese proceso, o proceso de mudanza é normal. Dende o meu punto de vista, é natural. É dicir, os tempos son os que son e a mocidade que fai agora mesmo, que está inmersa, o que está facendo música tradicional, ou a xente que está na música profesional, é normal que beba desas fontes e as reconvirta e que sexan as músicas urbanas deste tempo que nos toca vivir, etcétera. Sí estou de acordo contigo nunha apreciación que é a da moda. Vale? Pero antes da moda xa existía, xa había bandas, xa había música, etcétera, etcétera. Entón, é probable que ese pico elevado de moda se acomode en algún momento determinado, que de todo eso que hai se reconvirta en outra cousa ou quede probablemente menos, ou que a moda como tal nos leve por outros camiños, pero son dos que pensa que. A música tradicional e a música galega por extensión está ben apuntalada, está construída sobre unha base tremendamente sólida e eu creo que en ese sentido a pervivencia e a identidade non vai a sufrir en exceso, está fora de perigo en ese sentido. E a min, a moda, esta moda como tal, gústame. Eu prefiro que as rapazas e os rapaces que están na universidade abracen músicas urbanas que beben da música tradicional que abracen o reggaetón. Eu, honestamente, prefiro iso. Entón, eu estou feliz de que pase iso. A pesar de que eu veño do século pasado, como di o outro, a miña proposta é absolutamente acústica, en ese sentido, non electrónica ni nada, pero é normal, eu teño 56 anos e os rapaces que están facendo música agora, que teñen 20 anos, teñen que facer música para xente da túa idade, non? Así que me parece un proceso natural. Xocas, cala un pouco, home. Falas moito. Bueno, como xa sabemos, este ano dedícase ás letras gallegas ás cantareiras, en especial, creo que son as 7 ou 6, a Eva Castiñeira, entre unha delas, que nos toca de cerca. Entonces, quería saber si ti pensas que hai un criterio concreto para escoller estas voces ou si botas de menos algunha voz que che inspirara ao largo deste tempo, que botas de menos neste recoñecemento deste ano? Bueno, a mí non me matedes, eh? Non mo tomedes a mal. Eu xa me expliquei antes. É dicir, Eva, as de Cerceda, as de Mens, son merecentes exactamente igual que as das Pozacas, que as de Malpica, e igual que as de Verdillo, igual que as de Montemayor e, por suposto, igual que as de Esgos, Monte de Ramo, todo o folclore que hai en Mondariz, toda a zona interior da provincia de Pontevedra, a zona da montaña de Ourense. Eu son incapaz de celebrar estas letras nominalmente. Para min é un premio colectivo, un premio a todas esas mulleres, porque sería absurdo, dende o meu punto de vista, poñer o foco solamente en nunhas, non? Así que para min é un premio líquido, coral, colectivo. Bueno, quería falar sobre un tema que é sobre, bueno, que eu sinto que desde a música galega como que sempre desde o asociacionismo, pois que se mirou moito cara dentro, cara ao noso folclore do noso territorio, máis dentro dos límites da Galiza. Mais últimamente tamén neste rexurdir, se se lle pode chamar así, do tradi ou nesta moda, por así dicilo, tamén están a rexurdir outras músicas de doutros puntos da Península Ibérica. Ti mismo na túa discografía, pois iso, tes charros que sonaban antes, ou música de outras partes. E a pregunta é si crees que o feito de que agora estean chegando estas músicas, non, está a cambiar o xeito no que percibimos o tradi, estamos comezando a velo desde unha perspectiva máis transversal, non, da cultura en xeral dos pobos, pode ser que peninsulares e non só o que vén sendo o tradi galego. É unha pregunta interesante. Eu creo que os galegos, que o folclore galego e que a xente que fai música aquí neste país, en clave tradicional, ten un ADN moi marcado, moi marcado. É dicir, a nosa música, o noso baile é moi marcante. E ademais, e isto sí que o digo sin paixón, a circunstancia que se dá da cantidade de executantes e de xente que participa de xeito amateur no folclore no noso país non ten parangón en ningún outro lugar da península. Eso non é algo que diga eu como regalo. O sea, falo mañá co Rodrigo Cuevas e Rodrigo xa me decía a min: "Joder, pero que vos dan os galegos?" Ou Eliseo Parra, ou sempre chamou a atención a cantidade de xente que está inmersa aquí, implicada no folclore. Entón, independentemente de que en momentos determinados, eu, no meu caso, sempre tiven querencia polas músicas transfronteirizas de territorios que non son máis ou menos cercanos, non? En parte porque de alguna maneira tamén se proxecta unha certa. porosidade, non? Como esos folclores pasan dun lado da raia a outro. Quero dicir, eu fixen versións de temas zamoranos, leoneses, asturianos, pero non fixen versións de temas do entorno mediterráneo, por exemplo, non? Entón, bueno, para min é moi natural. E eu creo, insisto, creo que a música galega en ese sentido é moi endémica, ten moito ADN, moito acento, non? E desprenderse del é moi difícil, creo. É que sería como desprenderse dese sotaque que tedes. Gracias. Oh. Entendes? É moi marcante, aínda que quixeras falar dun xeito neutro seríache imposible, non podes, non eres capaz. E a min teño un amigo que lle quero moito e que sempre me dixo, mira Díaz, dá igual, aínda que cantes boleros, nótaseche o tufo tradicional por todas partes. E ten razón. E en realidade, creo que os galegos deberíamos darnos conta do que iso significa. Iso significa ter algo que nos fai diferentes, joder. É unha plusvalía, non é un problema. Moitas veces vémoslo como un problema. <clears throat> E eu nunca o vin como un problema, non? Di unha boa unha amiga a que lle quero moito tamén, que se chama Sés, que seguramente a coñecedes, unha música extraordinaria, sempre que moitas veces lle din nas entrevistas, bueno, que este disco es un pouco máis de lo mismo, e dixe, sí, porque yo tengo de lo mismo. E hai quen non o ten. Nós temos iso, témolo. Entendes? E entón iso nos permite viaxar a calquera lugar do mundo e ser diferentes. Entendes? Eu reservei para comer hoxe aquí un peixe, aquí en Muxía. Non. Porque ese peixe que vou a comer aquí seguramente me vai a quedar aí no hipotálamo grabado de alguna maneira, en domingo de maio, o que fun tomar un peixe a Muxía. E vaime saber dunha maneira determinada, vou a lembrar esta conversa con todos vós, e outra cousa é comer nun McDonald's de Madrid, pero a mí non me interesa. A mí non me interesa en absoluto, vamos, non teño ningún tipo de interés en iso. Bueno, si tedes vos algunha curiosidade, por favor. E que ademais quero contarvos un conto antes de marchar, un conto moi bonito. Bueno, última miña, e despois van eles tamén. Veña. Xa medio contestastes antes cando che preguntei a primeira, pero bueno, che dan un pouco máis de caña. Nós, no momento no que supemos que ti ibas vir e que se nos dixo si podíamos facer unhas preguntas, xuntámonos os tres e puxémonos a falar. E surgiu un debate, e era que a nosa percepción é que normalmente hai xente que á hora de facer recollidas ou á hora de expoñer música tradicional intenta ver dentro das cantareiras como un purismo e unha fuente que non pode ser alterada, que non pode ser contaminada, e ti xusto antes dixestes que a música tradicional evoluciona e as persoas tamén. Entonces, cal é a túa opinión, máis ou menos, sobre esta xente ou esta concepción da cantareira, por exemplo, como algo que ten que ser moi puro, cuns trazos determinados dunha zona, que non pode ser alterada, que non pode recoller outra, porque, por exemplo, cando se empezou a dar o luar, empezaron a ir as cantareiras ao luar, empezaban a verse na televisión, a ver unhas ás outras, e collían rasgos, na radio tamén. Sí. Que opinas ti sobre eso? É unha pregunta moi interesante. Onte tivemos un concerto en Pontevedra e cando voltábamos no coche para a casa íbamos falando disto, precisamente. Porque en aquel momento se xerou unha polémica enorme en torno á exposición das informantes nun programa de televisión, co que significaba, non? Eu creo que foi positivo, fundamentalmente porque quedou recollido un patrimonio grabado dunha maneira profesional, digital, etcétera. <clears throat> Un patrimonio importantísimo para o noso país. Así que eu creo que foi algo moi enriquecedor dende o meu punto de vista. Con respecto á primeira parte da pregunta, creo que habría que delimitar os obxectivos ou a función, é dicir, a función que desempeñaba o folclore en aquel momento, antes, non? Era a de que en Morquintián, joder, nin iba a ir a tocar a París de Noia, nin a Panorama, Nin tan siquera probablemente tiñan un gaiteiro para facer a festa, o sea que tiñan que coller dúas pandeiratas, unhas señoras e tocar para facer festa, joder, ou era eso ou nada. É dicir, era un xeito de socializar, de divertirse, e era o xeito que aprenderon das súas mamás e das súas mamás, etc. O mundo cambiou a unha velocidade extraordinaria. Entón, sería impensable intentar manter o folclore en esa clave, non? Agora ben, eu creo que, por exemplo, as nosas foron gravacións feitas desde unha perspectiva amateur. Non foron gravacións feitas desde unha perspectiva científica, ni moito menos. Creo que debe de haber unha parte do folclore estudiada por esa vis máis científica e máis estudiosa en profundidade, etc. E a par diso, eu o que estou vendo é que o folclore continúa queimando etapas e viaxando nunha transformación permanente que é inherente á súa propia vida e á súa propia existencia. E que se a cortáramos e nos quedáramos con esa foto primixenia daquel paisano alí coas castañolas e tal, teníamos que construir unha vitrina, meter o paisano dentro na vitrina e velo desde fora. E xa está. E aí se quedaría. Por iso digo que a mí me parece que o que está pasando é maravilloso. E que despois, si eres un folclorista ou un estudioso, eu podo convidarte a que vayas ao Museo de Pontevedra, que é fantástico, e que estudies as vellas gaitas de Perfecto Feijó e bueno, e hai un montón de material folclórico escrito, cancioneiros dende de finais dos anos de finais do século XIX, de principios do XX, no que podes alimentar de alguna maneira toda esa curiosidade. Pero que evolucione paréceme ben, porque o contrario sería terrible, dende o meu punto de vista. E despois, as guerras folclóricas propias de si cambiou moito, cambiou pouco, si isto é así ou isto é así, a min xa non me inflúen demasiado. A min gústame ver a xente que non ten nada que ver co folclore tamén. De feito, nós facemos música, eu digo que fago música familiar. A min gústame que veñan as familias a escoitar a nosa música. Por exemplo, gústame que os horarios, así xa lle deixo a Sandra aí un recado, gústame que os horarios dos concertos nos que nós tocamos sexan para música para os nenos, para os maiores e para as familias. É dicir, non me gusta tocar á 1 da mañá, nin ás 12 da noite. Non me gusta porque os nenos non van a poder vir. E os nenos teñen que de alguna maneira empaparse tamén desa música, non? E poder disfrutar esa música. No noso caso, hai propostas nas que está ben que toquen á 1 da mañá ou ás 2 da mañá, pero no noso caso, eu creo que formatos que funcionan de cine, por exemplo, é ás 12:30 da mañá facer un concerto familiar, acabar ás 2, ir a tomar o vermú, comer, marcharse para casa. Como aquelo de acabou o día, acabou a romería, ves? Esta xente ten que marchar. Un placer. Ah, ustedes non son de aquí. De onde son? Ah, sodes de Asturias. Primos hermanos, carai. Bueno, pois continúen caminando. Gracias a vos. Veña. Sorte no concurso. Veña, afinar ben, eh? Relacionado cas recollidas, ti que tes moita experiencia en isto das recollidas, cando te encontras con unha copla ou unha recollida en castelán, acéptase tal cual ou inténtase galeguizar un pouco, por así dicilo? Vale, hai dous planos, igual que lle decía antes a Laura, hai dous planos, un é o estrictamente científico folclórico e outra é o plano no que eu me manexo na actualidade, non? É dicir, por exemplo, no cancioneiro desbotei todo o cancioneiro que estaba en castelán por unha cuestión como diría, moi persoal, porque é meu e o fixen eu e o quixen facer así, é dicir, é absolutamente subxectivo en ese sentido. E na miña carreira tamén, toda a música que, polo menos na carreira máis recente, e nestes 4 últimos álbumes, por favor, por suposto, toda a música galega está feita en galego ou traducida, etcétera. E a que non é así, Pois é de fóra, directamente, vale? Esta é un pouco a cousa. Bueno, por último, queríamos che preguntar sobre o arquivo en xeral de todas as recollidas. E últimamente falastes que estás a facer un proxecto moi chuli de divulgación nas redes na que compartes cousiñas do teu arquivo. Bueno, ao longo dos anos houbo xente que tamén parte do seu traballo o compartiu ou cediu, como puido ser o caso de Doroté, non? Obviamente somos conscientes de todo o traballo que leva o feito de estar unha serie de anos xa te vexo ir. Sí, hai unha serie de anos recollendo e tendo que poñer medios económicos e que tamén está o caso de que hai personas que se gañan a vida con esas cousas, non na actualidade. É así. E que como crees que se debe afrontar todo isto de cara ao futuro? Si crees que haberá un momento chegado o futuro no que ou se deberían ou se acabarán facendo públicos os arquivos? Ou como afrontas ti neste caso tamén persoalmente? O primeiro que teño que dicir ao respecto da túa pregunta é que hai unha irresponsabilidade manifesta nas administracións públicas. Irresponsabilidade manifesta. Antes de poñer o dedo acusatorio en calquera particular, hai que ter claro que igual que as administracións non deixan que caia a fachada da Catedral de Santiago de Compostela, nin que... Bueno, ese é un bo exemplo. Ese é un bo exemplo. Igual que non deixan que pase iso, non sei por qué se abandonou a construción dun arquivo colectivo, común, do arquivo do país, que constrúe este país como tal. É dicir, non acabo de comprendelo. Non o entendo. É dicir, hai máis estudos feitos sobre os cabazos e os hórreos galegos e como se chaman en cada lugar, feitos por arquitectos, etcétera, que interese por parte das administracións públicas por ter un corpus ou todo o cancioneiro compilado, etcétera, etcétera. Todas estas cousas que estamos facendo os particulares, facémolas de motu propio. Non houbo nunca un interese. Ti falabas de Dorothée Schubart. Dorothée Schubart fixo o seu traballo. Dorothée Schubart era unha musicóloga suiza que veu a Galicia a facer uns traballos de recollida, non? A facer unhas gravacións, non? Que se dilataron no tempo, non sei canto, non sei se foron 2 ou 3 anos, algo así. Coa axuda de Antón Santamarina. Eh? 88? Do 78 ao 86. Bueno, dilatadas no tempo, non? Dorothée non contou en aquel momento coa axuda da administración galega. Así que tiveron que pedir axuda en este caso a unha entidade privada, que foi a Fundación Barrié de la Maza, para sustentar de alguna maneira unha pequena bolsa que lle permitira facer aquel traballo. Con eso respondemos a cuestión. Entón, a min que eu estou compartindo toda esa información e ademais moi gustosamente, e que lle estou enviando, por exemplo, moitas das gravacións que ven, moita da xente que ve as gravacións na rede, me escribe e me di aquel dalí é o meu bisavó, tal, non me poderías mandar toda... Eu mándolle toda a grabación, por suposto, non? Pero o que quero dicir é que me parece un pouco inxusto, sabes? Sinalar a toda esa xente que individualmente se dedicou unha parte importante dos seus recursos económicos e da súa vida a facer esas grabacións cando non houbo ningún interese por parte de ningunha administración, ningún, eh? É dicir, mira, a Radio Galega ten unha unidade móvil, tiña unha unidade móvil, con todos os medios, cos medios máis maravillosos para facer unha grabación con unhas condicións fantásticas e maravillosas, non? Aquela unidade móvil estaba parada mentras nós andábamos con gravadoras de casete polas aldeas. E agora me estou poñendo un pouco serio. Claro, Dalle, dalle. claro, porque, sabes, é dicir, é como se hai unha fochanca diante da casa dun veciño e a xente lle vai e lle bota a bronca ao veciño, en vez de botarlle ao responsable do concello ou da diputación, sabes? E no noso caso pasa un pouco o mesmo. Creo que houbo un abandono, unha irresponsabilidade colectiva no abandono de un patrimonio, porque hai que pensar unha cousa. Moitas destas señoras as que gravamos gabábanse, moitas delas gabábanse de poder estar cantando unha noite sin repetir unha copla. É dicir, cada unha delas é un cancioneiro en sí mesma. Cada unha delas é un cancioneiro. A cantidade de material, bueno, e lle prestou moita máis atención a Alfonso X sabio que todos os nós sabios que vinieron despois. <laughs> Que non lles importou nada. Esa é un pouco a cuestión. Pois moitísimas gracias, No. Xavier. Fomos aí a picar con algunha, xa viste. Está ben, moi ben. <laughs> E iso, e pola nosa parte xa acabamos. Supoño que podemos volver a abrir un pouquiño se alguén quere dicir algo a quenda de preguntas ou Que hora é? Que ou hora é? xestionas ti. É moi importante do século XX xa, antes de mediados do século, que se chama Cancionero Gallego de Eduardo Torner e Jesús Baligai. Torner era asturiano, Baligai lucense. E Torner veu aquí a Muxía, no ano 32. Eu encontrei este libro, a verdade é que dá un pouco de vergonza contalo, pero encontreino nunha biblioteca, fun a unha biblioteca durante un tempo e estiven lendo todas as cuestións que tiñan que ver co folclore, etc. E este libro non o devolví. Alguén me dixo que estaba mellor nas miñas mans e eu leveino, non devolví. Lin aquí unha cousa, non o podo ler todo. O libro é de Torner, chámase Temas folclóricos, e, como digo, era asturiano, lástima que marcharon asturianos. E hai un capítulo, o primeiro capítulo do libro, que se chama unha romería en Galicia. Vou no ler en castelán, porque ademais fala un castelán moi, escribe nun castelán moi requintado, moi barroco e moi bonito. Vouvos contar a historia un pouco sintetizada da súa visita á romería da Virxe da Barca do ano 1932, que é o sitio no que eu quixera estar. Na romería da Barca do ano 1932. É un dos meus anceios é ese. Se algún día a tecnoloxía chega a ser capaz de transmutar os corpos e levalos nunha viaxe no tempo a algún lado, eu quixera estar exactamente onde estivo Torner aquel día de verán, supoño, en agosto, setembro. Bueno, primeiro fala da tradición, cuenta da tradición, que ven en Santiago a España. Bueno, no, vos sabedes que eu levo o Alalá de Muxía en repertorio, non? E sempre conto a historia da Barca de Pedra, non? A xente se queda moi sorprendida por aí adiante. Vos sabédela porque sodes de aquí, pero a xente por aí adiante flipa, eh? Se eu invéntolle algo tamén, métolle un pouco da miña colleita. Como decía Cunqueiro, no es cierto de todo, pero es más bonito como lo dije yo, ¿no? E eu sempre lle meto un pouco de... Sempre lle invento, agrándolle algo. Agrándolle algo. Entonces, Torner primeiro ven contando que o apóstol Santiago veu aquí a cristianizar, porque os vecinos destas zonas eran especialmente paganos. Eu coñezo a moitos que todavía o son. Non me parece mal, ademais. E en un momento determinado dice: en tan épico escenario se oyen durante los 3 días de esta romería a la Virgen de la Barca las canciones más líricas de la musa gallega. Aquí la copla que anima el baile de pandeiro, allá la ruada, siempre optimista, las notas bulliciosas de la gaita, el canto de algunos mozos con coplas de taimería, el chillar del violín de un ciego romancista, golpes de bombo, repiqueteo de tambor, mil ecos de alalá, de foliadas, de muiñeiras en todas partes por encima de la algarabía, vuela luminosa y vibrante la saeta del aturuxo. Me encantó eso de la saeta del aturuxo. E continúa. É un poquiño máis extenso, pero eu teño unha versión curta. Vale? Aquí a mi lado, de espaldas al santuario, frente al mar, bailan unas parejas la muiñeira. Una guapa moza, rubia, bien plantada, con traje campesino de hoy, sostiene el baile tocando el pandero briosamente y cantando. Has de cantar á beira do río, ao son das ondiñas do campo florido, has de cantar á beira do mar, ao son das ondiñas que soben e van. Anoto en mi cuaderno la letra y la música de esta muiñeira a la vez que pienso en aquellas canciones de amor de los trovadores gallegos del siglo XIII y con la melodía recién aprendida canto en mi interior. Vos tedes que pensar que Torner fixo aquela recollida no ano 32 en Muxía con papel pautado e lápiz. Escribía as melodías que escoitaba, hasta facía transcripción e apuntaba as coplas. Non había nin grabadora, por suposto. E continúa. En la baraúnda del desfile. Creo oír a un grupo lejano algo que me parece muy interesante. Le alcanzo entrometiéndome entre la gente. Forman el grupo 8 mujeres y un hombre. Ellas jóvenes y avanzan en un frente, cogidas de las manos. Él es un mozancón fornido, va delante y canta con grave seriedad, colocando una mano detrás de la oreja, como cuando queremos oír mejor. Que era moi, moi propio, pero cantar así, de ese xeito, non? A la voz del barítono de él se unen en las cadencias, solo en las cadencias, las atipladas de ellas, y unas y otras quedan al fin tendidas rato largo sobre las cabezas de todos. La melodía es humilde, tranquila, severa, como de canto llano. Las letras que se le aplican hacen alusión a la Virgen de la Barca. Procuro retener en la memoria el canto, pero empiezan a venir otros análogos casi iguales. Vienen de todas partes. Unos completos y claros, otros confusos, interrumpidos por los que comienzan más cerca y más lejos. Desisto del esfuerzo retentivo y me abandono a la emoción deste gran momento, que me parece precioso. Despois da romería, cando a xente vai camiñando dentro do santuario ata aquí, ata a vila, non? Debe de haber un quilómetro, algo así, creo que pon. Aproximadamente, non? A xente viña cantando. Ese tramo viñan cantando a lalás, todos os grupos de xente que iban, os mozos e as mozas iban cantando, botando cantos de camiños, a lalás e aturuxando, de volta da romería. Eh? Pois eso mismo, exactamente iso, non? Eso é o que está describindo aquí en primeira persoa o propio Torner, non? E di, ya en el pueblo, e acabo, ya en el pueblo requiero a aquel mozancón fornido para que me repita el canto. Se ofrece ello con esa fina amabilidad gallega y transcribo la melodía. Me dice también coplas, muchas coplas. Élle un alalá, dille el. Aínda lle sei outros, e canta outros alalás, outros muchos alalás de melodía lenta, tranquila y severa, como de canto llano. Del coro de curiosos que nos han ido cercando se destaca un hombre viejo. Viene hacia mí y sin más se echa a cantar. Su voz es débil pero segura. E canta: A pedra fun a balar, canta la la la. Este é o alalá máis vello de Muxía. Eu tamén vou chorar. Xa non o recorda ninguén, me dice. E acaba Torner. Y en la barbilla de aquel viejo temblaba una íntima emoción. Había rescatado del olvido eterno uno de los cantos más antiguos de su raza. Bueno. Non sei. 14, 15 anos. Xogando un pouco co acordeón. E fixen unha versión un pouco solemne, porque eu creo que é un canto solemne, para vos ten que ser unha sorte de himno oficioso, non? Sí. E fixen aquí esta progresión que son así como un pouco a eso, a solemne, a himno. A pedra fun a balar. La, le.